No, Samu e Bicho siguen cas molestias, en principio para este domingo non van estar. Incorporaremos para a semana que ven, esa é a previsión. O resto están todos en perfectas condicións. Bueno, una semana de trabajo para después de ese punto conseguido contra el Deportivo, un punto contra el principal rival de la categoría, no sé un poquillo si eso ahora de trabajar durante la semana de, también de afrontar el partido contra el Borussia, pues si eso supuso una semana con mayor confianza, claro. Bueno, aquí pues, estaba comentando ahora mismo con Rigosa y un poco. La verdad es que aquí no tiempo que levamos nos, todas las semanas a nivel de adestramento son muy boas, ¿no? O grupo sempre desde o primeiro ano sempre foi un grupo pois que traballa moi ben, que nese senso pois non deixa nada non vacíase en cada adestramento, en cada partido, polo tanto aí non temos nada que objetar. Si é certo que bueno, pois o partido do fin de semana pasado pois servimos para darnos conta de que, bueno, de que a nosa idea de fútbol, a nosa forma de facer as cousas, pois que é perfectamente válida para esta categoría e que somos quen de competir contra calquer equipo. E como ben falamos, pois ao principio de semana, dende o luns, ese o listón agora non pode baixar. Canto menos tense que manter, non? Vamos a traballar todo o posible para que aumente, evidentemente. E a verdade é que a semana foi moi ben nese sentido porque o equipo pois creo que nos reforzou ese primeiro punto nesta nova categoría. Sabemos que este fin de semana é un partido distinto, volvemos a xogar fora da casa contra un rival moi difícil e bueno, temos que vaciarnos, como dicía antes, para intentar conseguir os primeiros tres puntos. Preocúpache, bueno, digamos, a sequía goleadora, os 72 partidos, pero como algo de dos cuentas. Bueno, eu creo que o que preocuparía sería non xerar ocasións. Na primeira xornada xeramos ocasións, antes de recibir o primeiro gol no minuto 31, tuvemos un gol anulado e tres ocasións claras. O fin de semana pasado tuvemos na casa na primeira parte dúas moi boas chegadas e na segunda, pois, creo que xa tuvemos dúas ou tres tamén. Creo que vai a ser cuestión de tempo, xa che digo. Mentras manteñamos ese nivel, mentras manteñamos ese número de ocasión, pues, bueno, non é fácil. Sabemos que esta categoría non é do ano pasado. O ano pasado, sobre todo na casa, pois, xerábamos moitas ocasións de gol. Se veía reflexado moitas veces no marcador, isto é outra cousa, que os equipos defenden de outra maneira, manteñen durante máis tempo pois, a estrutura e o orde, polo tanto non é nada que me preocupe. Si é certo que todos queremos empezar xa a gañar, todos queremos sumar de tres, e iso pois, vese traducido con goles, pero bueno, esperemos que empece este fin de semana. Xa, última xa pola miña parte. Pensando un pouco no rival do Bruxo, bueno, non sei un pouquinho que esperas. Cero puntos, pero tamén posiblemente cero puntos engañosos. Totalmente. Non hai que olvidar que os novos nesta categoría son os novos. Eles foron o mellor equipo galego a temporada pasada, por encima de Celta B, por encima de Ferrol, por encima de Pontevedra. Continúa un gran número de xogadores, proposta e filosofía do club, do Coruxo, clube humilde pero que fai ben as cousas, que sempre acerta nas fichaxes que fai, e despois de todo eso conxugado co seu adestrador Michel, que leva moito tempo nesta categoría e nesto do fútbol e que sabe perfectamente que tecla tocar para que os seus equipos pois salgan arriba, non? Por lo tanto, evidentemente nós o que queremos é puntuar de tres, pero sabemos que o rival que temos enfrente pois nos vai exixir tanto ou máis como o fin de semana no pasado, insisto. Non debemos olvidar que os recén chegados somos nós a esta categoría, que os que vamos a ter que demostrar que estamos capacitados para estar aquí somos nós, e aí hai que ter o mismo respeto a todos os rivais e a nosa idea, así o
vamos inculcando desde que comenzou a pretemporada, pero sobre todo esta semana despois dese partido contra o Deportivo, é que o nivel é este e temos que manter independentemente de que se xa un rival. Alabas de Michel, Diego, sois quitados os adestradores que vais apostades de unha maneira máis definida por o valor, por o seu combinativo? Bueno, non sei se somos os dous ou se algún máis, pero está claro que está o fútbol galego está cheo de moi bons adestradores desde o meu punto de vista, en todas as categorías. Na categoría da que vimos hai moi bons adestradores, e agora en segunda vez pois, o abrirse o panorama en canto a nivel geográfico, creo que hai moi bons adestradores con ideas moi boas. Evidentemente, se falas de unha idea propositiva, unha idea de intentar ser mellor por medio do balón, si é certo que tanto Compostela como Coruso pois, mellor se adecúan máis a ese perfil. Por tanto, esperas un partido que se poida xogar un pouco máis, o sea, que teñades sobre o papel. Sí, sí. Sí. Sí, no, nese sentido sí que temos claro que o Coruxo é un equipo que eso, tanto polo adestrador como polo perfil dos seus xogadores, pois é un equipo de eso, pois que propón un poquinho máis e que vai a querer xogar. A dúda que temos ou un pouco a incógnita vai a ser a ver o tempo que fai este fin de semana, a ver como vai a estar o Bao. A verdade é que o fin de semana pasado cando xogaron a primeira xornada contra o Zamora, o campo parecía que estaba ben. Esperemos que así sexa e que tanto, bueno, sobre todo nós, non, que podamos ter un bo terreo de xogo para poder facer a nosa idea de xogo. Pero sí que é un rival totalmente distinto ao que nos encontramos na primeira xornada. E que máis destacas, o máis se preocupa de Coruxo? Bueno, destacar, comentei un poquinho antes, moita continuidade de xogadores e de corpo técnico, de adestrador. Me refiro aos xogos. Sí, a eso vou agora. Un equipo que como falábamos hai un pouco, pois que lle gusta ter o balón, que ten xogadores, sobre todo, bueno, medio campo hacia adiante, os Alex Ares, Jairo, Mateo, Yebra, Jonathan Vila, bueno, miras nome a nome, son xogadores contrastados non só na categoría, sino en categoría superior, e sobre todo creo que teñen unha das mellores bandas da categoría, como é a súa banda dereita, que pode ser con Antón de Vicente xogando de lateral, e Mateo Valesares xogando por diante, e creo que aí teñen moito fútbol, moita experiencia, que é un equipo, xa che digo, que a clasificación na xornada 2, como estamos agora mesmo, non reflite para nada o que vai a ser o final de liga, estou seguro. Oi, Bruno, bueno, de sempre que ves, non? Se faste de sempre temporada, pero imagino que eso non servirá como unha referencia para casi nada. Bueno, sirve para ter unha idea un poquinho por encima do que o Coruxo a nivel individual, a nivel colectivo, pero evidentemente non é o mesmo xogar un partido amigable sin puntos que ter que xogar un partido de liga, e máis no momento no que é, non? O dixeron abertamente desde o principio que o seu objetivo pois era, como a gran maioría dos clubes da segunda vez este ano, era estar nesa famosa Liga Pro, xornada 2, 0 puntos, eso vai a facer que pisen o acelerador, e polo tanto, seguramente non se pareza nada este partido deste fin de semana co partido que vivenciamos aquí hai escasas 3 semanas. Oi, última. Falabas do campo, como vai estar? Mas, pode ser un condicionante tamén para a eliminación? Bueno, sí que sempre temos en conta esas cousas, a ver como está o campo, a climatoloxía que asa, posible 11 que saquen eles, porque se sobran unha serie de xogadores que iso mellor optan por un
estilo máis combinativo ou máis directo, en función de iso, pois nós tamén teremos que tomar as nosas decisións para contrarrestar ou para sorprender, como normalmente facemos, o que fala o equipo rival, pero bueno, a día de hoxe, se a pregunta é se teño un 11 claro, a día de hoxe teño dúas posibles variantes, incluso unha terceira, que hai que esperar a domingo, bueno, nos queda o adestramento de mañá, e a ver o domingo as previsións que hai.